O Tribunal Supremo abre xuizo oral por vez primeira na historia contra un fiscal xeral do Estado. Álvaro García Ortiz sentará no banco dos acusados por un presunto delito de revelación de segredos. O alto tribunal cree que hai indicios de que lle facilitou a un medio de comunicación o contido dun correo confidencial do abogado de Alberto González Amador, o mozo da presidenta de Madrid. Alfonso Rueda anuncia medidas para reforzar a loita contra o lume. A máis destacada, a Xunta vai asumir a limpeza que non fan os concellos e adiantou que esta mesma semana se van pagar as primeiras axudas. Rueda pedirá ao Goberno a creación en Galicia dunha base permanente da Unidade Militar de Emerxencias. A lei de limpeza, por tanto, asumiría o SEAGA, que despois, naturalmente, pasaría a factura correspondente ao propietario, máis a sanción que tamén sería tramitada dende a Xunta de Galicia. As aulas de formación profesional galegas estrean un curso de récord en matriculacións e que trae moitas novidades. Entre elas, as 18 formacións aceleradas para cubrir demandas moi específicas do mercado laboral. Boas tardes. Hoxe facemos este telexornal mediodía dende o Politécnico de FP de Lugo, un dos centros de formación profesional de Galicia que comezan as clases tras unha primeira xornada de presentación. Falaremos con alumnos e profesores e coñeceremos algunhas das novidades máis importantes deste curso. Antes, imos en directo ata o Parlamento. Alí compareceu esta mañá Alfonso Rueda para falar dos incendios de agosto. Anunciou que a Xunta vai asumir a limpeza das leiras próximas ás casas. Jesús. Ola, que tal? Si Alfonso Rueda compareceu neste Parlamento para facer balance do acontecido este verán en Galicia cos incendios que deixaron máis de 120.000 hectáreas queimadas. E, como dicías, fixo varios anuncios respecto da loita contra os incendios, na prevención e na extinción. Neste último capítulo destaca que vai pedir ao Goberno Central o establecemento en Verín dunha base estable da Unidade Militar de Emerxencias. Tamén aumentarán os medios propios da Xunta na extinción de incendios. Respecto da prevención, aumentará a superficie que se pode limpar nos terreos da chamada Rede Natura, que ten unha especial protección. E tamén haberá unha colaboración especial cos concellos de menos de 10.000 habitantes para manter limpas e despexadas as chamadas franxas de seguridade. Alfonso Rueda dixo que Galicia viviu en agosto unha situación dura e loou o labor dos equipos de extinción. Nunha situación extraordinaria, vin a resposta extraordinaria dun pobo extraordinario. Cifrou en 120.000 as hectáreas queimadas e anunciou que esta semana se van pagar as primeiras axudas. Podemos pagar xa cun anticipo do 100% as primeiras dúas axudas para reconstruir casas onde vivía xente e que foron destruídas. Rueda adiantou que se vai aumentar a superficie que se pode limpar en terreos da Rede Natura. Tamén dixo que se van duplicar os inspectores para vixiar as leiras próximas ás vivendas e que a Xunta vai asumir as competencias de limpeza. Os traballos de limpeza, por lo tanto, asumiría o SEAGA, que despois, naturalmente, pasaría a factura correspondente ao propietario, máis a sanción que tamén sería tramitada dende a Xunta de Galicia. O Goberno galego tamén vai reforzar os medios de extinción, tanto mediante incorporación de novos avións e helicópteros como a creación de novas bases. Pedirálle ao Goberno Central que Galicia conte cunha base da Unidade Militar de Emerxencias. Solicitar a creación dunha base permanente da Unidade Militar de Emerxencias en Galicia, concretamente nas instalacións que temos no Concello de Toén. E tamén solicitar ao Executivo que transfira a Galicia fondos europeos para loitar contra o lume. Se o Goberno non saben que gastalos, en Galicia temos motivos e sitios de sobra para poder facelos. Tanto os socialistas como os nacionalistas pediron a dimisión do presidente da Xunta pola xestión forestal. O líder do PSDG, José Ramón Gómez Besteiro, asegurou que os incendios se poden evitar. Gómez Besteiro sinalou que todo o que dependía de Alfonso Rueda saiu mal. Unha opinión, respondeu o presidente da Xunta, que non coincide coa que ten o Goberno Central. Señor Rueda, vostede fracasou. É unha evidencia que xa non é discutible. Só hai un camiño posible, a súa dimisión. Señor Marlas, que en plena vaga
do mes de agosto de lumes. Si nosotros hubiéramos entendido que una comunidad autónoma se encuentra en una situación de incapacidad para la extinción de incendios, hubiéramos asumido la gestión de los trabajos, pero la gestión fue la adecuada. ¿Quién ten razón? ¿O Goberno de España ou vostede? O líder dos socialistas galegos tamén acusou a Rueda de non ofrecer explicacións. Vimos aquí, sacamos peito, nos puntamos en anécdotas tristes e vergoñentas. O que é intolerable é que eu levara chaleco e barba. Gómez Besteiro lamentou a falta de medidas concretas para evitar que se repita no futuro o acontecido no pasado mes de agosto. Decir, o máis importante, que é o que ten que facer este país para sair desa situación? Deso ninguna palabra. Mentras estaba aí, varios alcaldes, non vou decir cales, para non buscar ningún problema, xa me están escribindo moi ben o das faixas, era o que necesitábamos. Por fin se toma ese tipo de decisións. Gómez Besteiro lembrou que a Xunta ten todas as competencias previr, apagar e coordinar. Rueda lamentou a falta de propostas da oposición. A voceira nacional do BNG, Ana Pontón, acusou a Rueda de neglixencia e incompetencia e o presidente reprochoulle carecer de propostas. Ana Pontón acusou o presidente de incompetente na xestión dos incendios. Rueda afeulle que ela non cancelara as vacacións ata pasados varios días. Nunha escalada propagandística, púxose o chaleco para tapar a súa incompetencia. Sabe por que levaba chaleco? Porque estaba ali. Non aparecín o día 15, levaba xa desde o día 12. Ourense situación 2, pero claro, interrompiron as vacacións por eso. A voceira do BNG dixo que os anuncios desta comparecencia amosan que a Xunta non aprendeu desta vaga de incendios. Non cambian nada, señor Rueda. Hoxe na súa comparecencia, o que nos di é que esta vaga de lumes se vai a solucionar con que a UME lle paguemos un edificio na Galiza ou con promesas resesas. Militares fora da Galiza. Eso, que a UME este aquí, un exército na Galiza e encima imos dar un edificio. Pois eu reivindico aquí o enorme traballo que fai a UME. O presidente culpou a oposición de non buscar acordos nin facer propostas máis alá de pedir a súa dimisión. A reconstrucción empeza por asumir responsabilidades e dunha vez por todas facer desta catástrofe un punto de inflexión. Claro que hai cousas que aprendimos destes lumes, igual que aprendimos das do ano 22. Ustedes o de sempre, a Galicia negra. A Galicia hai que dimitir, é a nosa única proposta. Xa non se acorda ni eses 200 millóns que veo a propoñer. O deputado de Democracia Ourensana, Armando Gea, pide que os orzamentos para 2026 teñan unha partida específica para compensar as perdas na provincia de Ourense, a máis afectada. O orzamento de 2026 tería que ter unha partida específica e xenerosa, moi xenerosa, para revertir esa situación, o sea, para revertir os efectos negativos dos incendios. Dende o Grupo Popular marcaron diferenzas entre a Xunta e a oposición, a que acusan de estaren máis pendentes de escribir nas redes sociais que de buscar consensos. Se vostedes queren crítica constructiva, toda crítica constructiva. Se vostedes queren aportacións en positivo, as estudaremos todas. Pero que non imos aceptar é que os mesmos que pasaron a emerxencia tumbados, tuiteando desde a hamaca, veñan a dar leccións agora aos que estiveron a pé de lume. Ata aí podíamos chegar. O detido por provocar o incendio do Imbra queda libre, aínda que segue imputado. A xuíza deixou en liberdade porque considera que non hai risco de que fuxa ou de que volva a prender lume. Os investigadores creen que o home de 46 anos provocou o incendio ao facer uns traballos de roza. Calcináronse máis de 20.000 hectáreas e quedaran feridos graves 3 membros da Brigada Municipal que continúan hospitalizados. Como lles contábamos, hoxe estamos no Instituto Politécnico de Lugo e un dos centros que acaban de estrear o curso na formación profesional, un ámbito educativo que cada vez ten máis demanda. Sabela. Antía moita demanda e ademais hai que dicir que ata o 26 deste mes aínda hai posibilidade de matricularse en algúns ciclos de formación profesional que teñen aínda prazas libres. Hai 251 titulacións que se ofertan neste curso, son 40 máis que o ano pasado.
E que se estuda na FP? Bueno, moitas cousas, pero sobre todo son formacións eminentemente dirixidas á empleabilidade e tamén formacións moi prácticas. E como son moi prácticas, estamos nun centro de formación profesional, imos leválo á práctica. Estamos, ou poderíamos estar, nun momento, utilizaremos só 3 minutos dun ciclo de robótica. Estamos diante dun aparello que nos vai explicar o director do Centro de Formación Profesional de aquí de Lugo, do Politécnico, José Luis Blanco. Moi bons días. Hola, moi bons días. Xa case boas tardes. Que é o que estamos vendo? En principio este é un elemento que levita e imos poñer isto por debaixo para ver que non hai nin trampa nin cartón, que este aparello deslízase sen contacto directo con esta outra plataforma. Contanos que estamos vendo. Bueno, podría ser unha actividade de aula onde os rapaces teñen que facer unha programación da trayectoria que un matraz dentro dun laboratorio de análisis clínicos debería facer. Para ello vamos a utilizar un sistema de levitación magnética novedoso, tecnoloxías punteiras e emerxentes do mercado que queremos trasladar a FP. E en este caso sería a resolución deste reto, que o matraz describa as trayectorias axeitadas para facer unha mezcla correcta. Unha mezcla que neste caso é auga con colorante azul. Este é un elemento que foi real ou está sendo real nunha materia dun ciclo de robótica. Cal foi a misión ou cal é a misión dos alumnos neste, digamos, reto ou experimento? Principalmente o alumnado que ten que facer a programación e a configuración de todos os movimentos e trayectorias que describe este levitador. Eso é nota para exame ou adoita ser un tema peliagudo ou é do máis fácil que se pode estudar en robótica na FP? Bueno, vámoslo deixar para o último trimestre do segundo curso, vale? E unha vez que os rapaces xa colleron habilidades de programación, vámoslo deixar de cara a final de ciclo. Bueno, pois moitas gracias, José Luis. Isto sería para xa os alumnos máis avanzados. Digamos, de momento están coas presentacións das clases, onte, hoxe, seguramente tamén nos vindeiros días. Iso é o que vimos esta mañá que estaban facendo neste centro de Lugo. E dicimos, comezan as clases, pero aínda hai prazo para matricularse. Hai prazas aínda en algunhas titulacións da formación profesional ata o 26 deste mes. En Galicia temos 5 centros integrados de formación profesional catalogados como centros de excelencia. É un recoñecemento do Ministerio de Educación que leva aparellado un investimento especial destinado a introducir avances tecnolóxicos e pedagóxicos que sirvan de modelo para o resto de institutos. Un deses centros de excelencia na rama de hostalería é o de Carlos Oroza, de Pontevedra. Futuros camareiros, recepcionistas, guías de turismo, cociñeiros, sommeliers ou panadeiros estrean este curso as novas aulas do Carlos Oroza de Pontevedra. Esta aula ten elementos que non se van a ver en casi ningunha escola en España. De feito, fomos escola de referencia para toda España. Temos unha máquina esta que é o Girovap, que sirve para redestilar bebidas. Temos mostras feitas aí, vodka con sabor a percebe. A aula está pensada para que eles inventen, proben, xoguen. Aprenderán aquí a quitarlles alcohol aos licores, a facer que groliños de cóctel floten como o helio, a innovar co toste do café, traballarán por proxectos e teñen 6 meses de práctica por cada 6 meses de formación, nun sector con vacantes de emprego en que os actuais alumnos depositan altas expectativas. Coincide que temos menos xóvenes, que estamos nun cambio generacional. Estamos na denominada generación Z, que teñen outros valores e teñen outras prioridades. Valoran moito o seu tempo e valoran moito que se lle fale con claridade, condicións laborais, de conciliación. A mellor parte das empresas están entendendo isto. El tener los profesores tan cualificados te lo hace muchísimo más fácil. ¿En qué te gustaría traballar profesionalmente? De sommelier, sí. Esta é outra das aulas en que a tecnoloxía está a revolucionar o xeito de achegarse ao coñecemento. Isto non é unha aula de cata ao uso. Estas mesas, que son como tabletas, o alumnado pode ter toda a información dispoñible. Novos métodos de ensino para unha nova remesa de 400 profesionais do sector da hostalería e o turismo. O xuíz Ángel Hurtado do Tribunal Supremo sentará no banco dos acusados o fiscal xeral do Estado pola filtración de datos da parella de Díaz Ayuso. Imponlle, ademais, unha fianza de 150.000 euros. María Cheda.
Si o xuizo contra o fiscal xeral do Estado celebrarase aquí no Tribunal Supremo e previsiblemente durante o mes de novembro acusado dun delito de revelación de segredos. Ademais, o magistrado engade unha fianza a García Ortiz de 150.000 euros que deberá abonar nun prazo máximo de 5 días e de non ser así procederase o embargo dos seus bens. Malia que a Asociación Profesional e Independente de Fiscais pedirá que se lle apartara cautelarmente durante este proceso, o xuiz non o considera así, di que existe un valeiro legal e por iso envía o seu auto tamén á Inspección Fiscal para que sexan eles os que toman a determinación. Así que hoxe, sí, definitivamente, García Ortiz sentará no banco dos acusados nos vindeiros meses e iso xa ten as primeiras reaccións. Escoitamos a Pilar Alegría, dende o Goberno, a Esther Muñoz do Partido Popular e tamén a Pachi López dos Socialistas. Escoiten. Cumpríronse os pronósticos. O fiscal xeral do Estado sentará no banco dos acusados. O Supremo ábrelle xuízo oral acusado dun delito de revelación de segredos e imponlle unha fianza de 150.000 euros. O Goberno mantenlle a confianza. El fiscal general del Estado ha defendido la verdad y ha perseguido el delito. Por tanto, todo el respeto, como le digo, a esta resolución y también, con las mismas, toda la confianza hacia el fiscal general del Estado. O xuiz, iso sí, rexeita suspendelo temporalmente do cargo. Álvaro García Ortiz sempre defendeu a súa inocencia e nega ter filtrado un correo electrónico vencellado á parella de Díaz Ayuso. Para mí sería más cómodo marcharme. Yo no me aferro a ningún cargo. Yo creo en la institución que defiendo y por eso me quedo en ella. O PP mantén que debería dimitir. Una cosa es la presunción de inocencia y que tenga todo el derecho del mundo a defenderse penalmente de estos delitos que tienen, pero está también la cuestión ética y la cuestión moral, ¿no? Y es evidente que el fiscal general del Estado, que tiene que perseguir delitos, no puede estar siendo juzgado por haber cometido uno. ¿Cómo entenderíamos un país que hace que el que defiende la verdad dimita sin concederle la presunción de inocencia? Pero para os socialistas non hai razón. O fiscal xeral do Estado enfróntase a penas de ata 6 anos de cárcere e inhabilitación. Apróbase o anteproxecto de lei que vai ampliar os espazos libres de fume. Nun futuro próximo non se poderá nin fumar nin vapear en terrazas ou nos arredores de hospitais, colexios ou recintos infantís. Cintia. Así é, o Consello de Ministros deu luz verde ao anteproxecto da lei antitabaco. Nela regúlase e equipárase por primeira vez aqueles produtos de tabaco que están vencellados ao tabaco, como son os vapeadores, pero que ademais tamén se amplía o número de espazos que estarán liberados de fume. Isto quere decir que terrazas, parques, piscinas estarán liberadas de fume porque non estará permitido fumar. Ademais, menores que fumen terán menores que fumen ou poderánse enfrontarse a multas se os seus proxenitores ou titulares. A finais de ano tamén se prevé eliminar os aromatizadores dos cigarros electrónicos, aínda que non se contempla nesta ocasión cambiar os empaquetados xenéricos. Por certo, esta batería de medidas foron defendidas polas sociedades médicas e tamén amparadas polas asociacións de pacientes afectados polo tabaco. Nin cigarros nas terrazas. Estás, botanche unha fumeada, coño, está moi ben, que prohibido en todos os lados. Nin vapeos nos bares. A nova lei antitabaco dá un paso máis na protección aos non fumadores. Equipar os cigarros electrónicos aos tradicionais. Los cigarros electrónicos, muchos contienen nicotina, al final es lo mismo y genera adicción, entonces sí, es más o menos lo mismo. E proíbe fumar e vapear en novos espazos como as terrazas, piscinas, marquesiñas, vehículos laborais de uso compartido ou salas de festa exteriores. Tampouco se poderá fumar en 15 metros alrededor de hospitais, colexios, museos ou bibliotecas. Que yo voy a seguir fumando y si no puedo fumar aquí, pues mira, en mi casa. Pero ya con la edad que tengo, hija mía, si ya no puedo tomarme un vino, no puedo fumar, ni tengo nada, pues la verdad, mejor que me entierren ya de una vez, ¿sabes? Nas terrazas ao aire libre, por min deixaría fumar. Pero este anteproxecto nace coso, unha das medidas estrela para a sanidade, que os paquetes non levaran logotipos nin cores que poidan ser un reclamo, non forma parte do articulado. A falta de consenso entre os socios de goberno está detrás.
No nos engañemos tampoco. Sabemos que hay intereses, que los ha habido, que los está viendo y que los habrá. O que se aprobou este martes é un primeiro paso. O camiño para que entre en vigor aínda é moi longo. Deberá volver ao Consello de Ministros e logo aprobarse no Congreso. Algúns restaurantes e comercios cobran un recargo se queremos pagar con tarxeta. O debate sobre esa práctica acendeuse nas redes a raíz da denuncia dun consumidor. E hoxe preguntámonos se é legal. Podería ser un menú similar ao de moitos restaurantes, pero este que colgou un consumidor nas súas redes sociais ten algo diferente. Aplícase un recargo se o pago se realiza con tarxeta de crédito. Esta práctica existe, aínda que aquí non está moi estendida. Había escoitado tampouco, non me cuadrou nunca, la verdad. De momento nunca me ocorreu eso. No, nunca, vamos, non. A pregunta que moito nos facemos é se é legal cobrar máis por pagar con tarxeta. Non se pode de ningunha das maneiras porque esa diferencia de prezo non responde a ningún gasto efectivo que tiña que soportar o empresario ni a ningún servizo que se nos preste a maiores, como poderá ser, por exemplo, un pago financiado. Por lo tanto, a resposta é moi sincera. Non se pode establecer un prezo para o pago en efectivo e un prezo diferente para o pago con tarxeta. O que si poden facer é establecer un mínimo. Teñen un mínimo para pagar, supoño porque lle compensará máis ou menos. E sí, que efectivamente, mínimo de 5 euros ou mínimo de 10 euros en algún lugar, sí. O único pago que non se pode prohibir en España é o pago en efectivo, en metálico. Ese está terminantemente prohibido a súa limitación. En tarxeta pódese facer, pódense establecer límites por riba e mesmo límites por baixo. E mesmo poden directamente non aceptar tarxetas de crédito, aínda que deberían avisalo. Sí, que sexa moi destacado de forma clara e indubidable que non se acepta determinado medio de pago para que a persoa consumidora non se leve despois esa sorpresa no último momento. Esas situacións danse moi a miúdo. Es que ¿cómo hago entonces? Te ponen una situación incómoda a ti, incómoda a la persona y no sabes cómo salir de ahí. Tiene que ser muy complicado, la verdad. O exército de Israel ordenou desaloxar de inmediato todos os barrios de Gaza. Alerta de que van a atacar a área da cidade con gran forza e pídelles aos residentes que se desplacen cara á chamada zona humanitaria no sur da Franxa. Israel volveu a ameazar con demoler a cidade de Gaza se jamás non se rende e libera todos os reféns. E o Goberno de España aproba un paquete de medidas para censurar a actuación de Israel en Palestina e facer efectivo o embargo de armas. Os socios parlamentarios lle piden ir máis alá, mentres o Partido Popular acusa ao presidente de actuar con frivolidade ante o conflito. Pro ministro de Exteriores de Israel, o Goberno español actúa influído pola propaganda de Hamas. Hamas propaganda, like the Spanish government, causando dano e desestabilizando a zona de Gideon Sar, pero o Goberno español non teme represalias de Israel. Este martes aprobou 9 medidas de presión contra o executivo de Netanyahu. No nos dejamos provocar. Tomaremos las medidas cuando lo consideremos, pero también, que quede muy claro, no nos vamos a dejar amedrentar por nadie. Entre outras medidas, vétase a entrada no noso país a 2 ministros de Israel. Para consolidar o embargo de armas, varios ministerios van poñerse a redactar o decreto. Sumar mete presa. Llegan tarde, pero son importantes. Y no pueden quedar desvirtuados por lo que salga del Consejo de Ministros. Podemos querer ler a letra pequena. Pide que o embargo afecte tamén ás bases norteamericanas en Rota e Morón. Que se dejen de utilizar esas bases porque si no, pues el embargo no va a ser efectivo. Dende o PP acusan a Pedro Sánchez de actuar con frivolidade. Un presidente que es incapaz de presentar unas cuentas en su país cree que va a acabar con el conflicto en Palestina. Es ridículo y frívolo. Tras aprobarse o paquete no Consello de Ministros, Pedro Sánchez mantivo unha conversa co primeiro ministro de Palestina. As protestas contra Israel obrigaron a cambiar a saída oficial da segunda etapa da Volta Ciclista en Galicia. Iso sí, na etapa de hoxe en Pontevedra non se registraron altercados como os do domingo en Lugo e Monforte. Este martes comezou a segunda etapa en Galicia da Volta Ciclista. A saída oficial prevista desde Combarro retrasouse uns kilómetros ata pasar a cidade de Pontevedra, onde se concentrou unha importante protesta contra a participación do equipo ciclista de Israel. Tras os altercados en Lugo do pasado domingo, onde os 10 detidos están en liberdade, esta nova etapa transcurre con normalidade. Os manifestantes defenden as protestas pacíficas. La idea es pacíficamente manifestar nuestro desagrado y nuestra condena firme
a todo lo que está sucediendo en ese país. O subdelegado do Goberno en Pontevedra fixou un chamamento a calma e defendeu as mobilizacións respetando a seguridade. Abel Osada rexeitou que haxa represión por parte das forzas de seguridade, tal e como afirman desde o BNG. Non hai que reprimir o lexítimo dereito á protesta e á manifestación, pero desde logo sí que hai que defender de maneira impecable e de maneira ademais contundente a seguridade pública. Un amplo dispositivo de seguridade formado por 400 axentes da Garda Civil e da Policía Nacional velan pola seguridade da volta que nesta etapa transcorre polo sur da provincia de Pontevedra. Hai moita volta antes de cada tirada, como a de Carlos Canal, a nosa SAE de Vigo. E estes viñeron de Penafiel, Portugal, para conseguir un autógrafo de Joan Almeida, segundo na xeral. É pouco, para ele é pouco. Ele vai conseguir. E não contra-relógio, subidas, ele vai conseguir. A caravana navega ao porto de Combarro. Centos de persoas queren ver os ciclistas, algún saltando clases ou traballo. En teoría tiña que traballar, pero bueno, pedín o día no chollo para poder vir con eles a ver toda a infraestructura. A Canal e a Vindegar. Canal, obxectivo cumprido. Veño de Cambados. En bici. En bici. Vinimos a unos días de vacaciones, pero como mi marido es muy aficionado al ciclismo y ayer vinimos aquí a una excursión y vimos que salía la Vuelta Ciclista y dicen, no me lo pierdo. Somos uruguayos y vivimos en Uruguay. Sí, a seguir el sobrino, a la vuelta. A organización di que a volta move unhas 3.000 persoas e onte todos xa fixeron xornada de descanso nas Rías Baixas. Son máis de 200 medios acreditados, estamos falando de imaxes para todo o mundo, por eso creo que é incalculable, é dicir, só o retorno é tremendo, desde onte cafeterías, hotéis cheos de xente, de clientes. Moito café, vender moito café e moitos refrescos, é bollería. A carreira vai agora rodando cara a Mos. Mañá, esta mesma escena terémola na saída do barco de Valdeorras. Volvemos agora ata outro punto deste Instituto Politécnico de Lugo para falar con dous alumnos que cursan formación profesional. Sabela. Antía, estamos nunha aula deste Centro de Formación Profesional de Lugo. Aparentemente, agora a esta hora xa non hai alumnos, claro, aquí, pero aparentemente non nos chamaría a atención unha aula de formación profesional, sería como unha aula de outro centro educativo calquera, pero sí que hai algo que chama a atención. Falábamos antes da parte eminentemente práctica. Bueno, pois ademais da parte teórica que entendemos se dá nesa parte desta aula, hai tamén, aquí, oímos ver, son os aparellos que se utilizan no dentista, nos odontólogos, e que aquí estamos na aula de odontoloxía, dun ciclo que estudan, pois aquí os alumnos en Lugo. Non estamos con alumnos deste ciclo, pero sí que estamos con Samuel e con Sarai, moi boas, porque igual que vemos que o contexto na formación profesional nas aulas é diferente, tamén percibimos que o alumnado, o perfil, é moi variado. Por exemplo, Samuel ten 26 anos, é un militar paracaidista que despois dun accidente en paracaídas decides matricularte en formación profesional. Por qué? Contanos a tua historia, Samuel, moi boas. Bueno, moito é o que dixeches xa no principio. Eu principalmente quería estudar este FP porque a miña intención é coller soltura no que ven sendo soldadura en terra para máis adiante poder facer soldadura subacuática, xa que é un campo que ten bastante demanda. O sea, que ti estás estudando agora construcción, formación en construcción, como se chama o teu ciclo? Construccións metálicas. Construcción metálicas para poder facer mergullo e facer soldadura baixo a auga. Efectivamente, sí. Vale, tes 26 anos e caes na formación profesional, digamos, por casualidade ou non era a túa inicial idea? Non era a miña inicial idea, principalmente eu quería facer carreira militar, no obstante, sí que, ao haberse trucado un pouco o tema, sí que decidín estudar porque non podo estar perdendo tempo. Bueno, pois todo o contrario do perfil de Sarai, que desde o inicio da súa infancia sabía que quería estudar formación profesional en farmacia. Boas. Boas tardes. Sí, a miña idea desde sempre, desde moi pequena, foi estudiar farmacia para farmacia. Estou estudando isto porque despois quero facer un grado superior para así poder acceder á carreira universitaria. Pois estes son dous exemplos de dous estudantes que están en formación profesional. Son máis de 50.000 os alumnos e as alumnas que este curso van a estudar formación profesional en Galicia. Grazas, Sabela. Coa última tecnoloxía tamén traballan no Centro de Innovación de Formación Profesional de Ourense, un referente a nivel estatal e onde cada curso se forman 1.500 profesores. Os docentes tamén teñen que actualizar os seus coñecementos para ofrecer unha ensinanza de máis calidade aos seus alumnos.
O último en tecnoloxía aprendese aquí. É o Centro Galego da Innovación da Formación Profesional, onde os mestres son os alumnos. Entón, o que facemos neste área é analizar as necesidades formativas dos docentes, analizar esas novas tendencias, metodoloxías e técnicas que se están utilizando nos diferentes sectores empresariais e elaboramos un plan anual de formación de alta especialización. Aquí actualizan os seus coñecementos uns 1.500 profesores o ano. Unha delas é María, profesora de videoxogos, inteligencia artificial e Big Data. Polo tanto, nos como docentes, temos sempre que estar un escalón por riba deses coñecementos. Esos coñecementos evolucionan tan rapidamente que precisamos o soporte e o apoio deste centro de innovación. Un dos campos con máis demanda é o da ciberseguridade, pero a novidade deste curso está vinculada ao sector primario galego. E ademais tamén as novidades no texido empresarial galego, como poden ser lactoloxía, tecnoloxía queixeira, temos tamén un moi importante de programación de videoxogos, e tamén estamos potenciando moito ciberseguridade. Este curso, o centro, oferta unha trintena de cursos de especialización na súa aposta polo emprendemento industrial. 3 dos 4 sindicatos representados na Mesa Sectorial de Educación, Comisión Obreiras, AMPE e UGT fan un balance positivo do inicio do curso escolar. Aseguran que o acordo que asinaron coa Consellería para mellorar o sistema educativo permitiu manter aulas e postos de traballo. Os últimos 2 cursos se salvaron do peche, porque hai incluso unha cláusula de acordo que limita ao máximo as supresións de aulas. Se salvaron do peche 414 aulas e temos máis docentes no sistema, tanto en infantil e primaria como en todas as etapas. Dende a Consellería tamén avalían positivamente o aumento do profesorado e salientan as liñas estratéxicas que se van poñer en marcha este curso. Por unha parte, a gran aposta que se fai pola formación profesional, todo o que ten que ver coa potenciación da inclusión e de dar oportunidades a aqueles alumnos que máis o precisan, tamén por a digitalización e facer un sistema híbrido, un modelo propio híbrido, e todo isto dentro de un marco que está progresivamente mellorando os seus ratios. Hai menos xente, sobre todo en certos destinos, estáse máis tranquilo. La temperatura, que non hace tanta calor como en pleno verano. Luego, económicamente, máis barato e menos xente. O aforro é un dos argumentos principais para os que prefiren viaxar en setembro. E iso sí, cada vez son máis e a demanda é maior, pero tamén o prezo. Hoxe comprobaremos se realmente segue sendo máis barato viaxar agora que en pleno verán. A Comisión Europea volve poñer sobre a mesa unha proposta controvertida para loitar contra o abuso sexual infantil. Escanear os nosos chats, correos electrónicos ou redes sociais para comprobar que non se estea utilizando para distribuir material pedófilo. María. Si, esta proposta xa foi rexeitada polo Parlamento Europeo no pasado, pero agora Bruxelas volve impulsala. Este venres debatirase nunha reunión que manterán os 27. O plan limita o escaneo ao contido visual, é dicir, a imaxes e a ligazóns, e poñeríase en práctica directamente no dispositivo do usuario, de xeito que, segundo a Comisión, non comprometería o cifrado das mensaxes. Porén, a polémica é grande, xa que hoxe máis de 460 expertos de 36 países enviaron unha carta ás diferentes institucións comunitarias advertindo de que esta medida abriría a porta a unha vixilancia masiva sen precedentes, poñendo en risco tanto os dereitos fundamentais como a privacidade. Ademais, cuestionan a súa eficacia técnica porque din que pequenas alteracións poderían burlar o sistema e así quedar fora o contido ilegal. Pola súa banda, a Unión Europea defende esta ferramenta como necesaria para protexer aos menores. Así e todo, xa o ven, a batalla tanto política como social está servida. Un mozo de 16 anos morreu e outro menor quedou ferido nun dobre acoitelamento en Barcelona, no barrio de Sants. Os investigadores creen que se trata dun axuste de contas entre bandas rivais. Os Mossos aínda están tratando de identificar e localizar o autor ou autores das agresións.
E na illa de Gran Canaria detiveron un home de 40 anos que supostamente matou a súa nai de 78 na vivenda que compartían nas Palmas. A vítima recibiu varias coiteladas no tórax e no abdome. A policía arrestouno no lugar do crime. As treboadas están a azoutar con forza todo o leste de España, en especial o Levante e as Baleares, que están en aviso laranxa. Nestas zonas temen que se repitan fenómenos de especial intensidade como os reventóns húmidos que xa onte causaron estragos nalgúns lugares de Alacante. A intensidade do vento e a chuvia sorprendían os veciños de Callosa de Segura. En meteoroloxía cualifican de reventón húmido que se viviu aquí en outras localidades do norte de Alacante e o sur de Valencia na tarde de onte. La verdad que fue totalmente imprevisto, la alerta era que a las 5 de la tarde paraba de llover y precisamente a las 5 de la tarde fue cuando vino ese reventón y que en 20 minutos tuvimos rachas de 120 kilómetros por hora y una lluvia de 30 litros en 20 minutos con granizo y el viento. Estes reventóns puntuais danse no marco de algunhas tormentas cando entran en contacto masas de aire a distinta temperatura. A diferenza dos tornados que avanzan en liña, os reventóns expándense a redonda a partir dun punto. Nesta zona do Levante seguen avaliando os danos que causaron onte. Las antenas de telefonía sufrieron un deterioro importante y eso es lo que están trabajando las empresas porque a día de hoy lo que son llamadas de teléfono pues van, vienen, o sea, son muy inestables. Ademais de reparar os danos, seguen en alerta polo que se pode repetir hoxe. Mentres estean activos os avisos, recomendan manterse en lugares seguros para evitar sustos como o que pasaron os que estaban onte á tarde nesta terraza de Xátiva. En Galicia a situación é moito menos complicada, aínda que sí temos nubes e chuvia que a esta hora se van estendendo por toda a comunidade. Vémolo a través de algunhas das cámaras web que poden consultar en g24.gal. Por exemplo, en Ferrol o ceo está moi cuberto e chove por momentos. Hoxe non pasarán dos 20 graus. E tamén chegan as chuvias ao interior. Estas son imaxes de Verín, como ven, co ceo bastante anubrado. Nesa zona tampouco subirán moito dos 20 graus esta tarde. E xa pasaron frío esta madrugada en toda a provincia de Ourense. Mans nos petos e capuchas para protexerse da friaxe a primeira hora da mañá en Ourense. O oído, o frío. Despertarme, me quité la manta y ya me estaba congelando, ya terrible. Sí, se nota bastante, se nota. Llevo la chaqueta puesta y está más gorda a mano. Os termómetros registraron xa valores negativos esta noite. 1 grau baixo cero houbo en Calvos de Randín, pouco máis de 2, en Xinzo e 3 en Verín. E notase ben que andaba sin chaqueta, pero ahora... Sobre todo por as noites e por as mañás. De uns días para cá parece que chegou o outoño. Un cambio de tempo que fai que convivan na rúa aínda roupa de abrigo con manga curta e sandalias. Porque se tú pensas que non ten frío. Eu, polo menos, non ten frío. Un poquinho, pero bueno, ainda se leva ben con sandalias, ainda non hai caso. Vale, ainda se aguanta, pero bueno, o cambio é notable. Un tempo outonal que algúns agardaban con ansia. A mí é que me gusta este tempo. Hizo mucho calor, este verano hizo mucho calor, la verdad es que deseábamos un poquito de bajar las temperaturas para poder estar mejor todos, sí. Os que nos gusta o calor non nos apetece, pero bueno, ten que ser, cada época ten o seu tempo. A chegada das chuvias suavizará as temperaturas. Os obxectos perdidos van por temporadas e por zonas. En cidades como Santiago, o turismo ten moito que ver coas cousas que acaban na oficina da Policía Local. Algúns non regresan de novo atas nosas mans. Sodes dos que perderon algo este verán. Moitos móviles, chaves, gafas, carteiras, xoguetes, mochilas, instrumento musical, espada e incluso drons. Entramos na oficina de obxectos perdidos da Policía Local de Santiago. O que máis me sorprendeu desde que estou a cargo desta oficina é a gran cantidad de colaboración ciudadana na entrega dos obxectos perdidos. Ven a través desta oficina, ven a través dos distintos patrullas na rúa, fannos chegar os seus obxectos perdidos e nós o que intentamos sempre é localizar os titulares dos obxectos e unha das cousas que máis me sorprendeu son a cantidad de teléfonos que se perden, pero moitísimos, máis ou menos podo yo decir que o ano pasado, pois eu creo que sobre 300 e pico teléfonos e aínda son máis difíciles de localizar, a maior parte de teléfonos veñen apagados. Dende que alguén atopa un obxecto en calquera lugar, hai todo un proceso de custodia nesta oficina tan especial
E hai un teléfono e unha web para facilitar o rexistro en cada caso. A fecha no que se registra o obxecto, quen o entrega, e despois unha descripción, e se ten documentación, pois nome e apelidos. Aquelo que perdemos en verán ou en cada día pode ser un baúl de sorpresas, pero nunca hai que dar nada por perdido. En outros asuntos, en Vilagarcía, unha pelexa a marteladas deixa 2 feridos graves. Foi a primeira hora desta mañá na contorna dunha casa coñecida como punto de venda de drogas. Alejandro. Efectivamente, os feitos tiveron lugar contra as 8:30 da mañá nas inmediacións desa narcocasa ubicado neste barrio de Trabanca Badiña. Os dous implicados enzarzáronse nunha liorta, supostamente por un tema de drogas. Un deles portaba ese martelo co que feriu de gravidade a un home, incluso o deixou convulsionando. O presunto agresor deuse a fuga, un coñecido toxicómano da zona, pero foi interceptado aquí nesta rúa 8 de marzo a moi poucos metros dese inmoble. Os dous homes tiveron que ser trasladados a un centro hospitalario e o presunto agresor nestes momentos permanece baixo custodia policial. Os veciños din estar fartos deste punto de venda de droga, polo que demandan máis medidas. Breve. Había un chaval sobre 40 e pico de anos, tirado no chan, a boca toda chea de sangre, a cara ensangrentada, e Kiko máis ensangrentado que el pola cara, cun chaleco amarillo, tiña un chaleco destes de visibilidade, pero Kiko levantouse e marchou. E outro dicía que Kiko lle agredera cun martillo que tirara ali detrás del nas silveiras. E, efectivamente, toparon o martillo e veo a meu marido. Xa había chamado un veciño á ambulancia, pero o veciño non saleu, había chamado, e chegou a ambulancia e a policía, e iso, colleron ao enfermo, porque Kiko non estaba. 14 de setembro, o Vos Festival volverá a converter distintos espazos de Santiago en escenario de música electrónica e de vanguarda. Obradoiros, artistas visuais, cinema ou conferencias. A Sala Capitol, a Numax, o Parque de Bonaval ou a Fundación Laboral da Construción serán algúns dos lugares para un amplo cartel de artistas. Entre eles, Cuntari, Rebeca Salvadori ou Malandrómena. Está a punto de convertirse xa nun clásico despois desta 8ª edición e a verdade é que é unha chega, creo que, moi importante para Santiago de Compostela, para esa oferta complementaria desde o punto de vista turístico. E hoxe debátese no Parlamento a toma en consideración dunha iniciativa legislativa popular da plataforma Liberemos a Galega, que reclama cambios no xeito de organización dos medios públicos. Xunto coa iniciativa presentaron tamén 25.000 sinaturas. E o inicio do curso escolar marca tamén a fin da temporada alta nas axencias de viaxes. Os precios caen entre un 15 e un 30% dependendo do destino e do avanzado que estea o mes. Setembro segue a ser unha boa opción para os que viaxan sen fillos. Os destinos de sol e praia seguen a ser os preferidos dos viaxeiros no mes de setembro. Algo tropical, calor, porque aquí ahora xa empeza a vir o frío. É máis barata, hai menos xente, sobre todo en certos destinos, estáse máis tranquilo. Setembro ten fama de ser máis barato para viaxar, pero non ocorre así durante todo o mes. As temporadas dependen das vacacións dos nenos, o sea, cando os nenos entran ao colegio é cando de alguna maneira baixan os precios, porque efectivamente a demanda baixa, lógicamente, entonces pois a oferta axustas un pouco a eso. A baixada é maior canto máis nos achegamos a finais de mes. Depende dos destinos, pero así de forma xeral podríamos falar dun 20 ou un 30% tranquilamente. Hai unha diferencia palpable cos mismos destinos viaxando en agosto ou en xullo. Viaxes máis económicas e destinos menos saturados son as dúas motivacións principais dos viaxeiros de setembro, tamén pros que veñen a Galicia. Siempre más barato en septiembre, en otoño, en septiembre, octubre, que en pleno verano. Y luego masificado de gente. Para Sevilla es mejor julio y agosto, pero hay que tener una buena cartera. Pues como no la tengo, pues septiembre que es más económico. Bueno, ya más barato no, yo creo que es igual. Antes sí. Unhas vantaxes que fan que setembro teña cada vez máis demanda e, por tanto, vaia subindo tamén de prezo.
A obra da estación de tren de Santiago non para de sumar recoñecementos. É pioneira no uso da metodoloxía BIM, que permite visualizar o proxecto antes de executalo. Así, pódense resolver imprevistos e axustar os custos. Este sistema de traballo tamén a converten na primeira de España coa certificación AENOR. E hoxe a noite, en Curando o Mundo, visitamos a República Dominicana do doutor Diego González Rivas. Acompañámolo na primeira operación que se fai naquel país cunha técnica de cirurxía torácica mínimamente invasiva. Visitamos República Dominicana, un país ben rechamante no que canto máis avanza a medicina, máis demandados están os seus servizos. E lo vamos a facer co robot Da Vinci e con a miña técnica uniportal, é dicir, cunha soa incisión de 3-4 centímetros. E vai ser a primeira vez que se faga no país. Da man do doutor Diego González Rivas, que se enfrontará a novos retos no quirófano. Fíjate, aparte non veo nada, las que veo fatal. Non se identifican las estructuras. ¿No ves? Es que yo no veo nada. E sorprendentes momentos na illa. Cunha única misión, salvar vidas. Me alegro mucho, ¿eh? Vale, que esté así de bien, ¿eh? Yo más entero. Qué maravilla. Curando o Mundo, hoxe a noite na Televisión de Galicia. E ata aquí este telexornal, mediodía dende un Instituto Politécnico de Lugo, onde quixemos estar en directo neste inicio de curso. De seguido, os deportes. Antes de decirme hola, tío, me dice Cheiro, si mamá, gracias, hija, que voy a trabajar en la tele, gracias. ¿Qué tal, jefe?